Pero si tú me dices ven, dejo todo. Buenas tardes, Pili. Qué bonita esta canción. Qué fermosa, Muy Rocío. boa tarde a todos. Ai, Pili, eu sei que vai ser unha tarde maravillosa. de abrir o baúl dos recordos e de pornos románticas, Por Pili. favor, que non se enamorou con estes temas. Ai, séntense no sillón, hoxe que imos ter un programón. Sí, porque os boleros son as típicas cancións, verdad, Pili, que sempre nos acarician o corazón, pero que ademais foron banda sonora de tantos e tantas galegas na emigración. E, por certo, non vai ser o único emocionante, Pili, que imos a ter hoxe no programa. Hoxe vamos ter un Quero ser artista maravilloso, porque temos la gran repesca, pero non de solo esta edición, sino de todas as edicións de Xuntos Quero ser artista. Escolleremos a un para que mañán estea na gran final. Pili, eu, como sempre, tamén acompañadas cos mellores compañeros de viaxe. Puri, Botana, moi boa tarde. Belén, Javi, como estades? Hola, moi Bueno, deixástenos a todos abraiados fai un momento. Que bonito recordo. Recién casados estamos, agora a lúa de mel, non? É verdad. ¿Y dónde va? ¿Dónde va a bajar? Hermoso. ¿Verdad? Nos toda unha vida, verdad? Toda unha vida. Qué bonito, qué ademais, bonito. claro, oficialmente aquí o único actor é Botana, Total, pero que total, aquí... total, sí, Pero, sí. pero no estaba actuando, ¿eh? Estaba natural. Estaba sentindo de verdad con ela. Víase aí moita complicidade, moita química. Onde Bueno, mellor, no? Cando mellor que os sábados pola tarde e onde mellor que no plató de xuntos, no? Onde mellor. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarte a los ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaré muy lejos de ti. moitísimas gracias. Bravísima nosa Pili. Non me digades que non dan ganas de dedicar moito sempre a nosa Pili Pampín. Dedicarnos entre todos con esa voz Absolutamente. incita ao pecado. Bueno, pecado non é pecado dedicarse, non? Non, verdad? A nosa Belén e Eric Hidalgo, vaya luxo de artistazos, Pili, temos Aquí en xuntos, bueno, sempre temos en xuntos uns artistazos. Qué bonita parella musical. Totalmente. Qué bonita parella Artistazos musical. cantando aquí en riguroso directo, pois unha das cancións máis coñecidas dos Panchos, ese grupo con máis de medio século de carreira. Pili, ti cantas veces nos falaches aquí desa emoción cando vas ali a esos lugares a cantar. Totalmente, sí, entre sí. esas persoas, sí, non? sí. Bueno, teño que recoñecer que hoxe sacastes, porque durante toda a vida dos Panchos houve algún cambio. Claro. Eu teño a gran sorte de un deles, que o máis maior que había aí,
Chucho Navarro. Exactamente, pois quedou no sitio José Luís, que teño a gran sorte de cada vez que vou a Tenerife estar con él, esas cenas nas casas dos amigos cando saca a guitarra se pon a cantar esos boleros, eso é espectacular, espectacular. É que os Panchos siguen hoxe con dúas formacións distintas, como pasa con moitos sí, grupos. bueno, él xa está retirado, que está ahora Eva Surto, que é o alma mater dos Rafael, Panchos, sí, pero grandísimos artistas que nos despertan emoción. Claro, falando de boleros míticos, este un deles, non, Pili? Total, bueno, hai tantos tan bonitos, pero Sombras non pode faltar nunca. Sí, destos, non, Manolo? Acariciando mis manos, sombras nada más. ¿Esto qué? Que te pasa, Garavanciña? Rocío, sinto que me roubaron o corazón. Que presencia, que voz, que todo. Vou escribir unha carta de amor. Ah, en serio, unha carta de amor, Garavanciña. Pero a quen? A Manel? Botas de menos a Manel? Bueno, eu non boto de menos a nadie realmente. Pero bueno, sinto como garavanciños pequeniños no estómago. Eu tamén, cando como callos. A ver, Pilar, vamos a estar tranquilas, vale? Que quere que lle diga? Que lle vai escribir unha carta a usted? A ver, botaremos os garbanzos, Pilar, e vamos a cambiar de tema. Caeda que ten usted a donde vai agora. Veña, que temos o bote quentío. Vale, vamos a dar unha pista. Ai, bueno, ben espléndida hoxe. Unha pista. Unha pista. Ven aquí, Pilar, ven aquí. A ver, que foi? Collan papel e boli. Vamos coa pista. A ver. O número que buscamos está entre 71.637 e 71.850. Quedan poucos, Pilar. Ai, que pista máis bonita lle dou hoxe. Que espléndida, pesanlle moito eses 360 euros. Hombre, veño xa escorada dun lado. Ai, Que ando así pa un lado. Que temos 360 euros, por favor. Que pista máis maravillosa lle acaba de dar Garbanciña. A ver se teñen moitísima sorte. Hoxe damos eses 360 euros. Vamos ca primeira chamada da tarde. Hola, boa tarde. Buenas. Hola, con quen falo? Carmen, Carmen, ¿dónde estás? Moutes. En Outes, por que estás tan seria, Carmen? Debe estar chovendo muchísimo na Serra de Outes. Por que estás tan triste? Eh? Está chovendo. Está chovendo, Claro. bueno, aquí tamén, que lle por facer? E a chuvia... É verdad. Estuve atenta ás pistas que nos dou Garbanciña agora. Sí. Bueno, pois veña, Carmen, a primeira tirada esta tarde. 71.713. 71.000 713. Que, Garbanciña? non é correcto. Oh, Carmen. Pero, Pero que? debo decir que quente. Hai quente, Carmen, volve a E finar. hai uns poucos menos garabanzos. Hai uns poucos menos, Carmen. Veña, a ver se van eses 360 euros para Outes. Dalle outra tirada. Pensou ben, Carmen? Hai pouquiños menos. 71.613. Non, un pouco... Espera, que non nos coitamos ben. Uns pouquiños máis. Ríeste sola, Garbanciña. 71.650. 71.650, dixeches. Oh... Tampouco. Hai máis garabanzos. Bueno, Carmen, sinto moitísimo, pero ti sigue chamando, a ver se tes outra oportunidade por aí, vale? Vale. Un bico gracias. para Outes, cariño. Hai Pili, que anduvo moi cerca. Bueno, ti E pode dixeches... estar así media tarde, mira, moi cerca. Marcho, vale. Eu tamén. Oh. Veña, Ai, vamos, por moi cerca. Dios, Pois xa sabemos o truco con Garavanciña, porlle cancións que lle gustan e ponse Sí. generosa coas pistas. Pon, sí, iso é verdade, é verdade. Estaré enamorada. Pero, a Ay, ver, está enamorada de todo. é que eu non entendo, pero Garavanciña non está casada, non ten un fillo, Xa, pero Manel é o seu amante, comigo vai aquí, en moto, aquí, non entendo aquí nada. aquí xa deixou claro que a relación con Garavanciña É temos que aberta, é moi afondar aí. moderna, está É claro. poliamorosa, Temos que ela é afondar aí, poliamorosa. sí, moi moderna. Eso que nos gustan aquí en Xuntos as boas historias, como esta que nos trouxo Belén, os boleros ou cancións como nos canta Pili. E que máis cousas nos gustan aquí en Xuntos, rapaces?
A mí o churrasco. Merendar. Merendar, que nunca merendamos. Alejandro, merendar a ti? gústanos. A ver, aquí teño por guión que diga garbanciña, pero sinceramente, o sea, que esto, o sea, non creo ninguén. Sinto Denís, pero a ver. Pili, a ver, No, o garbanciño sí que no. Pues por Churrasco eso. sí. con Garavanciña non nos metamos, Alejandro, que a muller está atenta, que la Non está atenta, está tensa. Tedes algo ¿Por que qué decir? Cada vez que ven Tedes máis algo tensa. que decir? Mira. Usted non estaba escribindo unha carta de amor. Pero dame a cabeza para todo. Ay, Que pues bueno. é grande. Normal. Bueno, pois saben, hoxe entoar unha canción romántica de xeito que removan o corazón dos nosos xurados, nosos aspirantes, ten premio que o cambio de look radical danos a María, benvida. Pili, Belén, bueno, gusta vos o reto de hoxe, Ai, me rapazas? encanta, porque a mí encantan os boleros. A ver. Que pode pasar calqueira cousa romántica edition. Eu estou un pouco... A ver se me conquistan a mí tamén. Ai, a ver, María, ti como ves? Eu encántame, eu sou moi romántica tamén, moi romántica. Ademais, hoxe estou así como un pouco sensible. Ah, sí, porque por teño qué? a familia como de Cabo de Ano moi especial. Ai, bueno, vai, e por marcharonme todos, están, hoxe non me ven, hoxe non me ve a familia. Entonces vamos a facer un cambio para que nos vexan mañán. É que dixen un pasariño tamén que estás cas bodas, que Vamos non cas paras, bodas filla. hoxe estaban tristes polo día de hoxe. A verdad que nos tocou Nos un día pazos, chungo. que bonitos que son os pazos. Ai. Pero a novia iba guapísima, as invitadas felices, e que tomen un viño, e que Ese lle sean pasa a felices. todos. Todas as bodas son bonitas. E todas as que hoxe se casan, aínda que Felicidades cesa, para todas. baixo a choiva. Que Bueno, sean moi felices. comezamos a coñecer os nosos Venga, aspirantes. por favor. Veña, imos alá. O primeiro deles vais a estrear cunha canción do cantautor Juan Luis Guerra, que estreaba no ano 1990, Burbujas de Amor, que se convertiu nun éxito outro lado do Atlántico e tamén aquí en Europa e, por suposto, en Galicia, e que esta tarde nos vai interpretar Rafa de Santiago. Benvidos! Imos a porlle o contador, o noso primeiro aspirante. 1 minuto para convencer o noso xurado. Tempo! Tengo un corazón mutilado de esperanza y de razón. Tengo un corazón que madruga donde quiera. Ay, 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 ese corazón se desnuda de impaciencia ante tu voz. Pobre corazón que no atrapa su cordura. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Oh, pasar la noche en vela, mojado en ti. Un pez para bordar de corales tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Moi ben, moi ben. Moi Que ben ¿no? cantado. Sí, señor. Moi ben, moi ben. A verdade que sí, Unha Sí, canción señor. preciosa, Sí, a ademais, verdade debo que decir. temazo, Damián, que che gustaría cambiar? Rafa. El pelo. Rafa, perdón. Perdón. El nombre. Cambiamos o nombre tamén. Bueno, si queres tamén cho cambiamos, non hai problema ningún. Rafa, mira, o pelo e que che queres facer máis ou menos? Decolorar. Ai, eu tiña unha cambio idea, de color, tiña unha que- idea, si... Ah, de si colorar. sai A ver, vestido, De colorar. Xa, porque eu xa lle dixen a varios que aquí non podemos ir a Turquía a volver no mismo día, non podemos ir a Turquía a poñer pelo, non? Bueno, a semana pasada o concursante rematou co pelo azul, azul, ¿no? que mo dixeron ainda hoxe. Menudo azul lle mandaches ao rapaz outro día, Fuese todo contento, Cuidado, Ai, que cuidado. lindilo. Ainda ten que ter o azul, bueno, Se por che queda un meses. pouco de tinte de azul xa o podes Claro. aproveitar tamén. Se quere teñilo. Bueno, ti ves disposto a todo, ¿no? Sí, sexa. Bueno, pues, Maravilloso. Ai, pues que un ben. aplauso Ai, para o que noso ben. primeiro concursante. Agarda aí, por favor. Bueno, como empeza aquí a tarde, madre mía, con temazo ademais de Juan Luis Guerra. Seguimos porque a nosa seguinte aspirante é unha muller e vai interpretar outro temazo, atención, dos mellores artistas que temos no noso país. Sergio Dalma, esta canción pertence ao seu cuarto álbum de estudio, chamase Solo para ti, e converteuse en todo un éxito que hoxe nos vai interpretar Miriam. Preparada? Pomos o contador, 1 minuto, tempo.
solo para ti, directo al corazón, te mando este misil hecho canción. Solo para ti, que me das fuerza cada día, borrando mi total melancolía, por todo aquello que me diste y que te di. Lo mejor de mi vida lo hago solo para ti, solo para ti, que sabes cómo soy, lo poco que yo tengo te lo doy, solo para ti, que me has tratado. Pero bueno, que nivel, Ose, Miriam, benvida. Temos no cambiamos. Eu as de Sergio Dalmas e había todas. Eu mar miña irmán, desde que foi a Eurovisión, acordádesvos daquel bailar pegado. Claro, entonces, bueno, sabíamolas Que me todas. encantas, Miriam. Muy bien. Maravilloso, Miriam. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ben. ¿Qué querías cambiar, Miriam? Pois un pouco O que look. me cambien o look, a forma de vestir, que me poñan Sempre algo vistes no así? pelo. Sí, normalmente vou cómoda, gustaríame algo máis Máis que me sexy, ¿no? favorezca máis, un poquinho máis, sí. Claro, hoy viene muy sport, un pouco máis sexy. Que me Por ejemplo, favorezca, sí. Eso Algo na que me roupa ou favorezca. tamén no pelo? Facer algo no pelo tamén, Tamén? se Ah, cadran guai. as mechas ou... Sí, Sí. un pelo largo, non? Que non che vexo aí ben. Sí, tengo un pelo largo, moi pero ben. mellor cun pelo máis rubito estaría mellor. claro, se cadra así. Se cadra. Tes algunha liña vermella que digas isto ni de coña? Home, quitar de o largo non. ¿Ves? Ahí Ah, está. cortar, Ahí estamos. largo non, Ahí cortar estamos. O largo outra Ahí vez. estamos. O largo non. Pero si o pelo medra. Bueno, Sí, aquí, pero aquí tarda, sabes, Miriam, medrar. que se es escollida, aquí María manda. Pode pasar calquer cousa. Claro. Bueno, ti estás contenta ca tu actuación? Home, fixen o mellor que pude. Claro, verdad que que dices, sí. Carrada, ben. ademais, así que... Bueno, pois agarda aí e moita sorte porque nos queda por ver un aspirante. Eso. Un Vamos a aspirante, ver. un Vamos a aplauso moi vela. forte para Miriam. E digamos unha cousa, a nosa seguinte aspirante ven a Cambiamos Xuntos Romantic Edition, non a cantar. Ela ven a bailar unha canción moi coñecida, como ela, esa coñecida e querida por todos vos. Trini, benvida de novo. Un placer sempre ver a Trini. Se mo permites, vouche quitar o pé de micro porque creo que non o vas precisar, verdade? Así que pómolle un minuto aquí a nosa Trini. Nada, pois a ver con que nos deleita. Música. Se te ve tan bien con ella y no es que no me alegre por ti. Aquí estoy tras una botella, la cual me da el valor de decir que mi sonrisa está ensayada, al igual que mi mirada. Por eso estoy llorando por ti. Paseo por la calle solo con un frío que ni en el polo, pensando que vienes a por mí. Y sigues clavadito, tan clavadito que duele, tan clavadito que gusta, tan clavadito que duele. Estar lejos de ti me asusta. Que ritmo ten, que ritmo. Madre mía, Trini, que gusto verte sempre, filla. Bueno, que ben o fixo, A non? Trini sempre se supera cada vez que ven o programa, con esa alegría que sempre a caracteriza. Trini, ti atreverías a cortar a melena? Wow. No. Só corto a melena. É unha pregunta, Ui, eh? espera. Si donas. Cando cumpla unha promesa que teño pendente. De momento non. Que promesa é? Que promesa é? Non podo É dicir. secreto, é secreto. Por certo, hai cousas que non cambian aquí en Xuntos cando ves. Pili e ver a nai de Trini. Sempre atenta. ¿no? Mira aí como está. Ay, Un aplauso para a nai de Trini, que sempre ven aí contigo a apoiarte en todo, non? Sempre. As doble T sempre xuntas. Que guai, que ben, que ben. Pois nada, Trini, moita sorte, agarda aí cos demais
aspirantes porque hoxe tivemos un cambiamos de moitísimo nivel, 3 temazos románticos, Sergio Dalma, Juan Luis Guerra, Clavaíto, que está ahora en toda la radio soando, e Pili María Belén, pois o marrón para vos. Gracias, Rocío, como sempre. Marías, estamos aquí estas Marías. Aquí, en petit comité, a ver que facer, verdad? Estábamos aí a falar, pero piqui, creo piqui. que hoxe temos claro, verdad, Sí, chicas? Sí, a verdade é que é moi claro Sí. hoxe. Jolín, Sí. e quen é? A quen lle facemos o cambio hoxe? María, Por favor. ¡A Rafa! ¡Rafa! Vente aquí conmigo, Rafa. Bueno, noraboa rapazas, porque o fixestes moi ben, pero mira, ti, Juan Luis Guerra, levaste o gato a auga. Bueno, Juan Luis Guerra es un mítico del romance, del amor, y dije, bueno, mira, ese tema maravilloso. Pois nada, que llevas facer a este home, María? Bueno, ai, vamos deixar a sorpresa para o final, pero eu teño clarísimo. Ui, Teño clarísimo. Sí, teño clarísimo. María Pili, sempre ti, ten claro. Teño que claro. te imaginas? Pois eu non sei, sabe Dios, vindo de María, unhas mechitas, unhas mechitas. se lle puxo, Eso é o que se lle van puxo caer. un azul, outro rojo, outro clareo, bueno, que O sei. mellor como parada outra vez. Claro, é que, a ver. Que ¿Quién está sabe? co pelo blanco aquí, o rapaz. Bueno, verémoslo como sempre pro final do programa. Eso, Deixote nas vamos allá. mans mágicas de María. Un Vamos, aplauso moi Rafa. forte. Rafa e María, que se van o noso set de peiteado. Mirade o que vos dicía, aí están Javi, Susana, Iván Payas, en fin, é que calquera deles, verdade, Pili? Podería ser. ter gañado o Total, concurso sí, Balance. sí. Buah, Lucas, mirade aí, bueno, canto talento pasou por este concurso María, que foi pase de ouro na súa edición. É que lembro que todos eles pois foron os mellores das súas respectivas edicións e hoxe neste rescate final pois estamos a escoller esa última plaza na final do 26 de maio que viviremos mañá aquí en Riguroso Directo en Xuntos. Aquí seguimos Si tú en me Su- dices ven, lo dejo todo. Podría deixar hasta o bolso. Garabancilla, moi boa tarde. Gústame que non durmas a siesta, sigas Hombre, vendo como vou dormir a siesta? Eu Xuntos. estou veña a traballar, Rocío. Pero alguén lle dixo que viñera. Uy, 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 Que lle uy. dixo Tes que o viñera? patio revolucionado, Garabancilla. Eu veña a buscar a Pilar. Voy a cantar. Espera, Pilar, que che vou cantar. Vou. Si tú me dices ven, lo dejo todo. Veña que Vamos, temos Pilar, que hoxe estou contentísima. Pero por que estás tan contenta, Garabanciña? Non sei, os románticos estos dos boleros que me O poñen amor. contenta, eu que sei. Acabo de escribir a carta. No, pero está quedando Pilar, Dios mío. Ainda non teño moi claro quen lle vou mandar, pero está Ai. quedando preciosa. Bueno, xa temos 370 euros no bote. Hombre, unha chea de cartos. Unha chea de cartos. Bueno, a ver se estuveron atentos. Hombre, estamos moi pretiño, E hai sorte e podemos dar hoxe esos 370 euros. Que vos son, que maravilla, que maravilla. Bueno, Garbanciña, pois vamos a ver se hai chamada. Hola, moi boa tarde. Buenas tardes. Hola. Boas tardes. Con quen falo? ¿Cómo? Con quen falo? Como te chamas, bonita? Mercedes, Mercedes, ¿dónde estás? en Vigo. En Vigo, así me ¡Viva gusta. Vigo! Venga, viva. Bueno, Mercedes, estuveches moi atenta ás pistas que nos dou Garbanciña? Que teño que adivinar o que cantos garbanzos hai, non? Pois claro. Demos dúas pistas moi importantes e estamos moi cerca do número. Sí. Pois venga. É que non sei que pistas deron, xa non me acordo. Mira, do outro. sabemos que hai entre 71.637 e Sí. 71.250. Como? A ver, muller, como? 71.637, 71.850, non? Ben, estálos vendo na pantalla, non? 71.850, exacto. Claro, No, me estamos vendo. Te Carbanciña, tenos aí, podeos ver perfectamente que os ten aí na pantalla. Pero antes, o nosa amiga Carmen de Outes dixo que había 71.713 e eu dixen que era moi cerca. Que había menos e moi cerca. Hai menos de 71.813. 713. Bella Mercedes, vamos ca primeira tirada da tarde. Dalle. Sí, a ver.
A primeira tirada. Vamos. 71.600. Ay, Dios mío, dame suerte, señor. 71.600 ou máis? No, 71.600. 71.600. Que, Garbanciña? No. Hai máis garabanzos. Non te preocupes, Mercedes, tes outra oportunidade. Ai, porque claro, mirei, son 71.850 que o último que había, non que andaba cerca. Aí estamos. Veña, outro número, dinos outro número. Mirei 600. Pero tes outra oportunidade, Mercedes, dalle. Outra máis? Sí, venga. Pois 71.800. Ai, outros 820. 71.820. Que, Garbanciña? Non é correcto. No, hai menos garabanzos, Mercedes. Gracias, Mercedes. Un bico para Pilar, Vigo. vou seguir Chao. escribindo, que teño moito lío, vale? Pois sigue escribindo, A ver si Garbanciña, veño, a sigue. mellor no, depende, a ver como vai salindo a tarde. Por la Pero sombra. si tú me dices ven. Ay, por Dios, que non cante. Ai, por que estará tan romántica Garbanciña? Bueno, non sabemos. Que sei. Ti lembras deste programa, Pili? Sí, o lembro, sí. Sí? Sí. Ademais, estaba chorando seguido porque a emoción dos familiares cando se xuntaban aí era increíble. Pero non Increíble. buscaba o sensacionalismo, Xa, como outros programas xa señales sei. da época. Tamén é certo que os profesionais que estaban ali todos eran dunha categoría excepcional e que axudaban a que non fora unha cousa lacrimóxena. Era emotivo, Xa, claro, pero non sí, sensacionalista. pero sí era Tamén lembrades o emotivo. galeguidade. Falta unha canción. Cal? Era a canción favorita de miña nai. Ah, que me... Sempre que estaba na horta, sempre estaba cantando. Cal era? Que canción? La Llorona, Xabela Vargas. Que bonita. É preciosa, esa canción é preciosísima. Bo gusto a tua nai, Trini, que esa canción é un temazo. Moi Saías chula. do templo un día. Bueno, pero... Non a vas dispoñer hoxe. Síguenos vendo. Síguenos vendo. Igual che damos unha sorpresa. Trini, igual che damos unha sorpresa. Vamos a ver. Ti síguenos vendo. Pa un favor que Pili, pa un favor que piden. Que A sí, ver que que sí. podemos A ver facer, que podemos compañeros, facer. A ver que podemos Porque facer. temos moito grande artista esta tarde. A ver, sí, Trini? Vos deixo todos os fins de semana. Por moitas gracias, bonita. Bueno, Home, veña, Pois- La Llorona, a ver se hai sorte. bueno, pues a ver que venga, podemos facer, vamos a Trini, facelo, a ver. mai, un biquiño. Sí, é que é verdade o que dicía Botana, que hai que estar namorado. Hai que estar namorado, Ou namorada para Si non disfrutar enamoras, te estoy ese dando todo eso. Completamente. No, pero eu... Que? Claro, pero ten razón, o sea, eu, Pili, teño que estar en desacordo contigo. Por qué? Porque estas cancións, si non, hai que sentilas. E ti, a que ti como artista sabes que hai que cantarllas a alguén. Sí, tamén. No, hai que cantarllas a alguén, Hai que pensar nalguén. porque si non significan nada. Que truquiños aprendemos aquí Ai. dos artistas. Bueno, Que envexa de tempo, non? sí, Aquí está a chover, mira que Oye, tempo bo está día aí. hai a Ourense. próxima vez, Aitana está facendo un traballo de risco, hai que poñerlle Total. casco e chaleque de antibalas, profesión, estou aí vendo Botana, que o gran Cantinflas, Ai, o sí, gran el actor, bolero. homenaxou nesa Nesa película que está película, el bolero. Pili, Sí, non? sí, sí, sí. Pois nomás así como quien dice, pois te digo, Rocío, que Cantinflas era un personaxe creado por Mario Moreno. Cantinflas. Un gran talento, gran Mario Moreno, un bolero. Pois é un bico moi forte a Cantinflas e a todos os que estades aquí. Venga, nomás. O como me gustaban a mí as pelis de Cantinflas, Ai, eu teño as Pili, de todas, porque meu pequena. papá encantaba cando fun a México, por suposto que teño a foto con Casa de Mario Moreno. Sí, que a escultura grande que está no medio da calle, eu teño unha foto ali con Cantinflas. Anécdota breve relacionada con a historia de televisión de Galicia. Foi un dos primeiros ciclos de cine e foi o primeiro que non se dobrou, porque era imposible dobrar a Cantinflas, sí, por así que se suposto. emitían tal cual. Maravilloso. Sí. Puri, ai, Puri, esta letra e é... nós traemos o programa para chorar. É que ela é moi romántica. O que pasa que as mozas de agora, cando di espérame no ceo, diría, espérame ti. Xa, non, pero é Xa non, verdad que o esta letra... romanticismo. Bueno, os Significa que moito. perdemos Sí. un ser querido, Puri, eu enténdote, porque é unha letra que remove moito o claro, corazón. caramba. Esta letra que a especialidade que tuve un irmán que morreu despois de 6 anos en coma.
Quedouse na casa con nós despois de morrer. Tuvémolo ali. E miña nai sempre dixo que cando ela se fora que quería que o seu fillo fora con ela. Miña nai estuvo moi mal a raíz deso, porque era meu irmán pequeno. E lembro que cantou esa canción mirando para unha de meu irmán. Cando miña nai morreu, meu irmán foi con el, pero con ela na caixa. E penso que nese momento que lle cambiou a cara. Entón, sinto esta canción e vamos, teme moi bons recordos porque teño unha familia maravillosa. Miña nai foi o máis, meu pai foi o máis. Adoro meus irmáns porque tuve unha gran nai e todas estas cancións vexo os momentos dela, lembro ela naquele momento xusto cando cantaba, escoitando a radio, cando cantaba, limpando a casa, cando estaba con nós, que ela gustaballe moito cantar. Entón é que é imposible. Dixenlle a Ángeles, vas a traer para chorar. Ángeles a nosa xefa de producción. A ver, quero moitísimo, pero que é inevitable. É que enténdote perfectamente, Puri, porque ao final, Pili, esta tarde sabíamos que iba a ser unha tarde de emocións. Sí, moito. Que ia remover, verdade, compañeiro, moitos recordos, moitas lembranzas, pero tamén é verdade o poder que teñen as grandes cancións de curar feridas tamén, de pôr esas tiritas no corazón. O que acabamos de ver, Pili, en directo, o que acabamos de presenciar, impresionante, impresionante, querida Belén. Qué bonito, Gracias. Efectivamente, grazas. Creo que di Botana, que es un luxo vivilo aquí en directo cada fin de semana. Qué bonito que todos os nosos cantantes cantan en directo. Qué bonito escoitalos. Pois sí, de verdad. Pois sí. Nada que ver. Riguroso directo, sí, señor. Qué grande eres, Pili. Grande, Pili Pampín. Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con tantos etapos de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Grandes, Pili, Tania, Rubén. Como planazo esta tarde, este rescate, xa temos o noso xurado preparado nas cadeiras. Pili, Tania, Rubén. Preparado. É un dicir, preparados é un dicir, porque... Outra vez temos unha responsabilidade. Vence tarde con curvas, esta nosa Belén tamén, gañadora da primeira tempada. Hai para botarlle unha maniño o xurado hoxe, non? Eu botarelle unha man aos concursantes. A eles xa que se la vexan eles. Ai, moi ben, gracias. Gracias pola parte que nos toca. É que hoxe digamos que imos a xogar a primeira volta da final, porque a gran final da terceira tempada celebrarase mañá domingo 26. Pero que hoxe temos aquí os mellores que pasaron polas 3 edicións e quen sabe se hoxe un deles o que pase mañá pode convertirse carambolas no destino no gañador da terceira tempada. Así que sen máis dilación, que pasen os membros, os aspirantes do rescate. Quiero ser artista, ser protagonista, con pieles farrapos, con tantos entramos. ¡Buah! É que vai elenco, Pili. ¡Qué recordos, verdad! Belleza, sí, recordos de gran final. Hay que decir que están aquí por algo, porque estuvieron casi a piques de pasar en anteriores finales, pero hoxe tamén pode ser que un deles teña esa sorte de estar mañá na gran final. Quen sabe, alzarse co título de gañadores. Bueno, xa temos os aspirantes ao rescate aquí no plató. E ben que de novo, un sábado máis, temos as nosas caixas que tantos momentazos nos está dando cada sábado. Pero hoxe tendes que saber, queridos concursantes,
que os esas 10 caixas que temos aquí e que vades ter, verdad, Pili, que coller sí ou sí? Hoxe teñen que escoller, cada un teñen que escoller unha caixa, sí ou sí. Pero damos unha boa noticia, verdad, Pili? Esas caixas están todas valeiras. Hagas unha, Pili. Hagas unha que ten un pase directo para a final de mañá. Mi madriña. No peor dos casos quedades como estades ou se non un de vos irá xa directamente á final. Por eso hai que escoller pois unha caixa sí ou sí. Así que, en fin, ábrese outra ventá de posibilidades esta tarde, porque un de vos escollerede lo xurado e outro, pois, se tedes sorte e colledes son 10 caixas, se colledes a que contén a estrela, pois mañá vémonos sí ou sí. Estades preparados? Listos? Bueno, pois, Pili, non sei por que comezamos. Pois chamamos o comité, a ver que di. É o comité pa aquí? Ai, non sei, Pili. Aquí, como presidenta deste xurado, elijo eu quen vai empezar. Así me gusta, É Pili. loco, porque faltoulle nada de estar na final xa mañán, pero a ver se o consigo hoxe. Balancé. Vamos a empezar con Balancé. Pois Balancé, estos rapaces de Santiago serán os primeiros en xogarse este último boleto deste sábado de rescate. Pili, que recordos, Xa non me acordaba. Pero claro, eu non seguín practicando. Eles me imagínome que sí, que seguirían practicando. Pero foi moi boa clase express. Sí, gracias. Bueno, non vos sorprende, non, Tania, que estes rapaces estén de novo aquí neste rescate, Despois non? do concurso que fixeron, vamos, é que a enerxía que teñen, os movementos que fan, son xeniais, non podían faltar no día de hoxe. Grazas. Rubén. E non descartamos outra clase máis con Pili, que se di que non foi a clase. Cando que irades cos tres, Mentres, queremos vervos Boa como falta nos estades. fai a todos. Tedes ganas? Moitas, sí. Sí. Pois veña, imos a disfrutar de Balancé. Un aplauso. Lo que tengo de buena lo tengo de mala. I'm a bad bitch, estoy volando sin alas. Hay un par que tienen ganas de tener mi cara, pero me pagan por esto, si no juro que se lo prestaba. Estoy concentrada, estoy enfocada, con la mente limpia, con las cosas claras. Por casa como andamos, dicen cosas raras y no me conocen, no me vieron de nada. Ahora ya me tomo un shot, brindis para antes del show. En una choca con mi hoe, piel dorada por el sol. Estoy mirando para arriba con los niños, estamos up. De tanto sacar canciones nos quedamos sin stock. Tengo mi crew, somos el Dream Team. Si nos ven llegar, parece un videoclip. Los nenas en pared mientras rompen el split. Coloca como la Nicki, esa es mi G. Damn. Show me love, papi, and I bet you know. Gonna make them shake the room, bang bang it up, get it. You gotta get up off that great night. Don't nobody tell you what you can't do. Shut that down automatic, and I guarantee that falling right. What you know, go. Que pasada estos rapaces. A verdade é que sí. Non deixan de sorprendernos cada vez que veñen, a verdad. Chicos, pode ser, hoxe estades todos os mesmos cada outra vez? Falta alguén? Faltan 2 personas porque estamos en época de exames. É normal, hai que estudar e hai que aprobar todos os exámenes. Eu, por exemplo, non viñen a segunda vez que viñemos porque estaba lesionada. Entón non pude veñer. Non sei se é debido a eso ou non, pero os hermanos hasta incluso beso máis conexión, máis que van todos máis emparelladiños e como que igual é máis fácil así o traballo tamén. Sí, porque tamén é certo que entre nosos 5 somos moi amigos. Sempre as cousas funcionan mellor entre amigos. A verdade é que as outras rapazas botámolas moito de menos, pero non poido ser porque esta época é bastante complicada. Non notouse, o sea que perfecto, chicos. A ti, Belén, gustouche? A min encantame.
de verdad, porque sempre dan todo o que teñen dentro e a enerxía que teñen. Mira como terminaron con os pelos así como eu. Genial. Pili, ti animaste unha continuación da clase express ou deixámolo así? Aquí, muller, o que pasa é que eu non fun a... amiga. Non seguí ensayando. Pero además, Pili, ten que descansar que ten actuación hoxe pola noite, deixade Veña, tranquila. pois deixámolo así. Rapaces, 6 e 7 minutos da tarde, afinade a vosa intuición, porque xa sabedes, avisamos antes da publi que hoxe todos tendes que coller unha caixiña das 10, que digo vos unha cousa, tampouco hai tanta presión, porque pode estar ou baleira ou cun pase directo a final. O sea que, bueno, non xurado, o sea, cousiña non é complicada, así que, nada, a por unha caixa a que queirades. Sí, sí. Agora, aí, riguroso directo, 6 e 7 minutos da tarde. Xa lles digo, hoxe a cousa, bueno, pois ten a emoción de que nunha desas caixas pois poda haber Rubén un boleto xa final, que dá igual o que digades vos, xa? Da igual, pode haber o mellor do mellor, que o pase directo a final. Claro, no, Ahora no, Top secret. No. Mira si teñen ganas. Dime por aquí os compañeros que habrá, no. Hasta que máis acaben tarde. todos os concursantes, máis no. tarde pechamos esa caixiña e no momento do veredicto aí abrimos esa caixa. Un aplauso moi forte para Balance. Claro. Hai que esperar, hai que esperar, claro. Non sempre se pon un pase directo aí nunha caixa, Claro, sabes? non, hai que agardar un pouquiño. Bueno, 6 e 8 minutos, Pili, que por que seguimos este Pois rescate? por María. Por María? Sí, vamos, Veña, María. pois María. Que emocións, Rubén, Belén, vendo a María, Outra que tamén puido gañar, Rubén? Puido gañar e ademais de María quero destacar unha cousa que xa o dicen cando ela estivo antes. Teño que dicir que María é unha desas concursantes que non solamente ela deixou huella aquí no concurso, a súa familia, os seus pais, ao ambiente que trouxeron aquí o concurso foi increíble. Ademais, que recomendou a máis xente que viu o concurso. O sea que moitísimas gracias por voltar, María, e por facer sempre que xuntos este contigo. Moitísimas gracias, María. María, que xa está aí colocadiña no piano, que sempre é un placer tela, agora charlamos con ela, pero creo que o mellor xa é escoitala. Un aplauso moi forte para María. Sonríeme una vez más, pero es que soy capaz de alargar esta noche. Quédate a dormir al lado de mí. Cuéntame un poco de ti, tu dolor lo sentir, y aunque te cueste hablarlo, me lo puedes decir. En tus ojos verdes y un poco de gris. Pásame tu abrigo, abrázame. No soy buena para el frío, ni seré, pero esta noche contigo encontraré mi cama en tu sofá. Tu brazo y almohada me acompañará a soñar con ocurrir y fantasear que nos queda tiempo juntos y olvidar que mañana despierto y no estás más. Quedamos tú y yo mirando el cielo, esperando una aurora que no llega y que más da. Si estamos tú y yo, que no brille el cielo, no importa, tú me alumbras mucho más. Y esta luz nunca será. Te miré y te pensé hasta que tú reaccionaste, hasta que me besaste. Una laguna azul, unos labios rosados y tú. Y aunque tú al final no fue culpa de nadie.
sempre nos pos os pelos de punta cando ves, sempre nos emocionas. Ti tamén estás emocionada? Moitísimo. Eu creo, María, que hasta escribits un libro. Sí. Pero tes tempo pa tanto? Sí. De que é o libro? Porque ademais creo É de que... poesía. Porque me dixo un paxariño que vende los libros para sufragar os teus propios estudios. Sí, porque voume ir estudar a Madrid a facer bachiller e para pagar os meus estudos un centro con bastante nivel pois vendo os meus libros. Pois digamos unha cousa, Xurado, non me extraña. A ver, quero preguntarche que hai unhas personiñas aí no público que eu vi que estaban emocionados durante toda a tua actuación. Quen son? Os meus avós. É que están, Pili, claro, mira como estamos a vos, mirando a María. Vos, Rocío. Claro, cunha cariña aí de emoción. Mira aí o teu avó, non me extraña. María, que significa para ti que estén aí, bueno, teus pais sempre aí apoiándote, pero no público teus avós aí en primeira fila? Puf, es que para min a música, sobre todo, é a miña familia que estén apoiándome, porque eu fago isto para que toda a xente que este comigo se senta máis comigo, máis arropada, que estén aquí é un regalo para min. Pois vai a darlle un abrazo a tu avó, por favor. Mira, non estés aí. É que eu estaba aí querendo que vaya ela aí, que bonito. Que importantes son os avós. Belén se emocionada. Que tarde de chorar levamos, Xosé. Madre mía. Bueno, María, ai, despois desta aperta que seguro que che deu aí moita enerxía, pois ven o momento caixiña. Temos que coller unha caixa, a ver se temos sorte e haxa aí dentro un pase directo. Vai para ali, pensa a ver cal escolles e a advertencia non se pode abrir aínda. Logo máis tarde, no veredicto, colles esa branca, perfecto. Pois un aplauso para María, corre aí o backstage. Perfeito, aquí os temos. Moi boa tarde, Víctor, que tal? Bien, bien. Mira, Pili, que pedazo dueto de acordeón. Antonio, hoxe traes ves en plan dúo. Vou por aquí. Claro. Nada mellor que a compañía deste bon home con preto de 100 anos. Cumpliches a promesa. Nada mellor, eu sen saber estar. Vale. Pois a verdade é que sí, dá gusto vervos aquí os dous, un agasallo, este dueto, así que nada, que actúen, non? Pois Xurado, sí. pois veña, un aplauso para Antonio, para Víctor. Qué bonito agasallo, Antonio, Víctor. Qué bonito cómo se miran, Pili. Víctor, tes 98 anos. Que? Cantos anos tes, di Pili?
Cantos anos ten? Sí. 98. 98, Pili. Pensei que iba a Fainos decir agora. 28, Tamén. Porque está como de 28. Xa algún de 28 lle gustaría tocar o acordeón como toca usted. Antonio, Víctor regalouche ese acordeón a ti. No. Comprei o primeiro acordeón a él, vai facer 9 anos, e conocino que eu non o conocía. Pero eu non me di conta, viñan unhas clases de música canda él, e eu non sabía nada de música, nada, ninguna cousa. Entonces él sabe un montón de pezas, independentemente de que hoxe se lle poidan olvidar ou non. Vamos, non ten 15 anos. Pero igual preto de 400 ou máis, das cuales eu fui arañando pezas populares galegas, pois posiblemente 100, camiño de 100 ou así máis ou menos, porque podríamos tocar xuntos 3 horas sin repetir a peza. Vale? Sí. El meteu chai o gusariño e hoxe, pois... Porque ten un saber estar que é alucinante. Ademais, ten outras cualidades que lle gustan bailar, que baila divinamente. Canta estas pezas que estaban cantando aquí, non sei se hoxe se acordaría, estas pezas que estaban cantando aquí tan antiguas como esa de Bésame, Bésame mucho. Esas pezas ela cantaba a veces cando vamos ás tocatas do Grupo Agarimo, que somos do Grupo Agarimo de Palas de Rei. Un chaval, hai que velo. Unha pasada, vervos aquí xuntos, de verdade. Pois moitas gracias por contar con nós. Aquí neste rescate que, bueno, ven un momento, aquí como estades vos co vos acordeón e tal, se me dades permiso, escollo a caixa que me digades por vos, claro? A máis pequena. A máis pequena. A máis pequena esta? Esta, Antonio? A máis pequena, si consideras esta máis pequena. Esta é máis pequena, non, compañeiros? Sí? Dime que sí. Veña, pois a máis pequena, por que me dicías, por que querías a máis pequena? Porque as boas esencias están nos frascos pequenos e o veneno tamén. Se nos toca veneno, pois vamos a tamén a comulgar con ele. A ver o que pasa. Pois con esta caixiña a ver se vos dá sorte. Moitas grazas por vir ao seu rescate. Pero, Pili, non tes ganas de ver como quedou Rafa, o noso aspirante do Cambiamos Xuntos? Xa está listo. E que dime que xa está listo? Vai, a ver. Vémolo. Deseando. Veña, pois que pase María. Moito, porque hoxe foi moi pouquiño tempo, rapaces? Que outras veces acabamos ás 7 da tarde. Que tiñamos tantas ganas hoxe que foi, veña, xa. Venga, sacamos xa este chico guapísimo. María, pero ti podes con todo. Ti podes con todo. Ás veces, a me coller o tren, Ai, María, bueno, que tal quedou foi? Quedou moi guapo, quedou así como de orquesta, pero orquesta con moito caché. Sí. Moi fashion. Encántame ese concepto, Tania. Vou copiar eso. Quero un cantante de orquesta con moito caché. Exactamente. Pois imos a comprobar a que se refire María, non? Venga, vámonos a ver. Pois baixamos luces do plató, 6:26 minutos da tarde. Lembro que Rafa, o noso concursante da Romantic Edition que tivemos hoxe, non tivo espello durante toda a tarde. Así que, Rafa, que pase o noso concursante. ¿Sí o no? Mirad, Madre mía. Qué chico más fashion. Pero esto é unha pasada. Ven aquí, Rafa. Esto ten que velo toda Galicia, pero xa. Tapa Charleston directamente. ¿Verdad? Madre mía. Ademais, esta semana tamén puxo o pelo así. Veña, compañeros, imos... Xa, no, sí, María. Imos descubrir todos, damos aí ese planiño do noso Rafa que vai a comprobar en directo como é o seu novo look de Rafa. Muy bien, Pero es que María tiña toda razón. ¿Verdad? A ver una vueltita. Mira. Bueno. Pero Rafa, es outro. Bueno, Pues é que sí. mira, imos a lembrar como chegaches para que se ubiquen aquí os nosos É que outra persoa. No, ¿verdad? A que parece que ten máis pelo, máis volumen. Ten un pelo finiño. É verdad.
é verdad, a ver, ten un pelo fino, pero así o de colorar parece que lle queda así de punta máis estruturado. Aparte levas... sensación de pelo, dá sensación entonces. de máis a textura, cambia a textura. Aparte está moito de moda o pelo blanco. O pelo, dixeron esta semana na radio, toda semana, o pelo blanco. María, parada que lle gusta tanto así o pelo blanco, veixo con esa americana tamén o próximo día, Rafa, ¿a ti cómo te ves? Maravilloso. María, estupenda. Yo creo que en tiempo récord hizo milagro. É que estás para subirte a un palco esta noite, Tania. Pues Rafa, eu non sei, pero mira onde está o combo dominicano cerca, porque hoxe tes un flow de la cucaracha que cuidado, Total, E que ademais cantaba moi ben, Rafa, Moi verdad, ben, María? canta genial. E ten un irmán que canta moi ben, que ten que vir un día tamén. Bueno, Dixo pues el. irmán de Rafa Chama, o noso cambiamos juntos, Sí. 677-2255. Vale. Esa es así como a ti listo para conquistar o que se pongan por diante, Rafa. Edward ya sabe que tiene ahí el teléfono para que llame. Mira, aí o tendes. Ahí está. Pois nada, María, outra fantasía, un sábado Genial. máis. Moi ben. Estás satisfeita? Moi contenta, moi contenta. Ahora vou a descansar un pouco, eh? Moi ben, pois un Vale. aplauso moi forte para María Rafa. Vamos, Rafita. Lucas, benvido de novo, como estás? Moi ben, con gaña. Uai, que este home Pili. Moi ben. Que che di a xente ahora cando te ve pola calle? Bueno, no meu pobo, en Puebla, todos me paran que super guai, que me ven. Hoxe avisaríalos, non? Que te miran. Avisarías que viñas hoxe. Claro. É que Lucas Belén atreveuse aquí no concurso con temas complicados, verdad? Punto de partida. E con todo, todo levado ao seu terreo, que é o que máis me gusta dun cantante. Ten un sentimento. E a progresión, non nos podemos olvidar da progresión de Lucas. Non Foi ter- o concursante que máis se lle notou dende logo. Nada que ver a súa primeira actuación no programa co resto. Sí. E teño que recordar que xa o dixen a outra vez que estiveches aquí, dos concursantes que pasaron polo concurso, es o único dos concursantes que eu cheguei a casa e quixen volver a ver a túa actuación. Aínda non empezaches a cantar, e xa teño, mira, os pelos de punta, digo de verdade. Creo que este é un artistazo. Lucas, ben merecido que estés aquí esta tarde. Muchas gracias. Sin dúbida. O sé que nos vas a cantar, Lucas. La gata bajo la lluvia. O se Madre vende mía. romántico tamén. O se ven, sí, o se ven romántico, Lucas, tamén. Pois nada, que a disfrutes. Moita sorte. Un aplauso para Lucas. Tranquilo, no te voy a molestar. Mi suerte estaba echada, ya lo sé. Y sé que hay un torrente dando vueltas por tu mente. Amor, lo nuestro solo fue casualidad. La misma hora, el mismo bulevar. No temas, no hay cuidado, no te culpo del pasado. Amor, si alguna vez nos vemos por ahí, invítame a un café y hazme el amor. Y si ya no vuelvo a verte, ojalá que tengas suerte. Y ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Y lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia. Y ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Y lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia y maullaré por ti. ¿Este arreglo, Lucas? Estoy muy nervioso. ¿Por qué? Pasó. Lucas. Lucas, ¿estabas cómodo con este tema? Sí, pero estaba muy nervioso. Sí. ¿Por qué?
Non sei a verdade, pero sí que é verdade que estaba... Eu teñoche que ser sincera, sí que é certo que me gustaches máis das outras veces. Quizáis é porque tamén non me gustou moito o arreglo da canción. Creo que a túa voz luciría máis coa canción máis melódica, pero isto xa é un gusto persoal. Sí que é indudable que os teus xiros son, vamos, super característicos teus. Eu por iso te preguntaba do arranxo que é cousa túa. Non, é unha versión que cantaron... Pégate o micro, cariño, así vas. É unha versión que cantaron en Operación Triunfo na Yara. Bueno, gustoume. Gustouche esa. Bueno, para gustos. Arriesgou. A versión está chula, o que pasa é que tamén o comezo era un pouco arriscado porque prácticamente empezou a soar a música e tiñas que entrar. Era complicado entrar. E logo, hasta incluso creo que igual medio toniño para arriba favoreceríache un poquinho máis, nada, medio tono. Sí, pero son logo, bonitos graves, pero... Sí, ainda así, sí que se pudo apreciar os seus xiros e todo o que ten Lucas. Belén, ti como biches? Eu vi genial, o sea, aquí o que din estos Oye, tres... non fes pelotas, Belén, non fes digo unha pelotas. cousa, están todos aí dándolo todo. Como ten que ser. Todo, fixéchelo genial. Si é certo que o tema pois é distinto ao que solemos escoitalo, pero aí está o riesgo. En arriesgar e en ponelo todo como podamos hasta o final. Moi ben, como me gusta, o sea, nos a Belén apoiando un pouquiño aí os nosos concursantes, en la que non ten que votar despois, claro, que eso notase. Bueno, querido Lucas, sempre un placer terte aquí neste plató. Estivetes aí a piques na segunda tempada de gañar. Hoxe tes outra oportunidade, xa sabes que temos aí as caixiñas, que ou ben pode ser porque o xurado decida que tes que ser ti ou porque a sorte decida que escolles a caixa, a única que ten aí un pase directo a final. Así que deixame o micro, Lucas, e vai aí, pensa o ben, afina a intuición. Dentro dunha desas caixas hai unha estrela que significa que mañá sí ou sí volves, Lucas. Moi ben, Lucas escolle a caixa azul. Pois un aplauso para Lucas, corre aí detrás do plató. Mais encántame que Lucas... Ai, que susto, por favor. Xa tardaba. Desconecta eso. Ai, desconecta, di Belén, non podo, filla, non podo. Hola, sí? Que tal? Moi boa tarde, comité. Que tarde levamos, de temazos. Di que levamos unha tarde emocionante, pois sí, a verdad. Ai, é o que queda, correcto, correcto. Que queda estas horas? Sí, di o comité que gustalle falar comigo, pero Pili, que te poñas. Ai, Pili. Ven agora. Sempre quere falar con Pili, É que aquí hai unha conexión Bueno, Pili, que comité. jefa, Sí, jefa, sí. Algo pasa. Dende que lle cantaches esa canción, Pero eso... que queres? Non sei, filla, non sei. Hola, boa tarde, comité, dígame usted. Que tal? Que achegue... quere decir algo. Claro, pois non... Quere decir algo. Teño unha noticia boa e unha mala. Que raro. A boa é que mañá virán 2 membros especiais pro xurado da gran final. Pero a mala é que só un de volos 3 poderá sentar con eles. Como? Que? Como? Oiga, está aí. Pero isto non pode ser. Que pregunta? Eu non sei Xa me que vai. cojo, tía. Non podes, pero... Pero como? Que un de vos non ven mañá? Non, que 2 de vos non ven Claro, mañá. que solamente podemos quedar un, pero que... Non verán Pili e Tania, porque eu veño, non pode ser, Pero que non volve mañá. Ai, Pili, ai, Dios. Colgoume, se non iba a dicir 4 cousas. Acaban con nós. Ai, Dios mío. Eu non me quero perder a final. Eu non lle fixen nada, Crise. Bueno, e seguimos aquí xuntos en directo. Por certo, quen vai ser o padriño desa final da terceira tempada? Mirade. Muy buenas tardes, ¿cómo estamos? Bueno, yo estoy nerviosísimo por la gran final que nos espera mañana en Xuntos. En Xuntos quiero ser artista. Menudo nivel de concursantes, menuda responsabilidad del jurado y vaya ganas de saber quién va a ser el ganador o ganadora. Muchísima suerte a todos los participantes y que nos vemos mañana en Xuntos quiero ser artista. ¡Qué alegría! Ter a Raúl, claro, a dúbida é quen de vos vais a perder ese momento
diso. Rocío, que me avisa con tempo que si non pago o viaxe, Entendo que o comité nos chamará e nos aclarará eso que nos dixo antes da publicidade. Iván Pallas, benvido de novo, Iván. Moitas grazas. Pili, era un dos teus fab. Pois sí, era un dos meus favoritos. Que tal estás, Iván? Bastante ben, con ganas de a ver se paso a final. ¡Hombre, esa actitude! Oxe, que nos vais a facer? Outro xogo de cartas? Sí. Ah, bueno. Aquí pretiño de nós, non? Tamén. Como sempre. Pois ven pa aquí. Ven, Veña, un aplauso para Iván. Bueno, hoxe estou encantado de estar aquí outra vez en Xuntos, xa que é un dos meus programas favoritos. Hombre, que menos. Claro. Todos temos favoritos na vida, non? Sí. Como, por exemplo, no fútbol, o meu favorito é o Depor, que outro día ascendemos a segunda, parabéns. Ou, por exemplo, nas cartas. Pili, quero que escollas unha baralla que ti queiras. Esta? Esta. Sí. Pois vala guardar e non quero que abras ata que eu te diga. Vale. Iso aí? Vale. Perfecto. Entón, imos facer o truco con esta. A miña carta favorita, isto por aquí, a miña carta favorita é a J de Picas, que está aquí. E ti, Tania, o programa imagino que será Xuntos. Hombre, claro. E o fútbol xa te vin un videoclip dun equipo, pero non che vou preguntar para non meterte nese compromiso. Sí, mellor. Pero tes algunha carta favorita? Veña, vou elexir o 10... Este, de aquí. O es? Ese. O 10 de Picas. Sí. Ben, aínda que eu pensei que ibas a dicir a reina de corazóns. Pois tamén, tes razón. Veña, podo cambiala, Iván? Se queres. Pois veña, a reina de corazóns. A reina de corazóns. Sí, gústame tamén. Ben, ti, Pili, o programa estou entre Xuntos e o Luar. Pero tes algunha carta favorita? Que me dixeche? O programa? Estou entre Xuntos e o Luar. Home, xuntos non. Xuntos non, por Dios. A ver, queremos ir moito ao Luar, Ao Luar tamén, pero eu quero un pouquinho máis ahora, xuntos non. Pero tes algunha carta favorita? Desas? Unha carta favorita tes? Pois 8 de corazóns. 8 de corazóns. Boa elección. E ti, Rubén? Bueno, Non podo elixir eu. mellor a ti de fútbol non che pregunto. Pero... Xa sei o que vai pasar tamén co comité. Se ti non me queres... Pero tes algunha carta favorita? Eu sí. O as de rombos. As de rombos. Ben, ainda que eu pensei que vais dicir A ver. o 2 de rombos. Bueno. Pero o as de rombos tamén me gusta. Pero bueno, que aquí viñamos a facer un truco, non a parolar. Veña, É verdade. Vasme dicir para. Para. Aquí? Cal queres, esta ou esta? Esta. Esta, deixámola aquí. E todavía non a mires. Ti, Pili, vas coller unha, non a mires. Ti queiras? Esta. Esa? Esa. Esa aquí, enriba da mesa. E ti, Rubén, que estás un pouco máis longe, ti me para. Para. Aquí? Esta. Moi ben. Aquí? E agora, pois... Que necesitas? Ides coller aí dúas cartas, podes ver que son normales. Collemos dúas? Unha cada un. Veña, unha colleu Pili e outra a collo eu. Xa está. Xa? Perfecto. Deixadeas aquí, enriba do tapete. Ai, toma. Ai, perdón. Uepa! Está viva. E agora, Tania, quero que as recollas e as estendas como nun abanico mirando para ti. Ai, Dios mío, pídeme unhas cousas, Ivanciño, que... Non, nas súas mans. Mira. Ah, vale, así. Exacto. Tamén terme que Como explicar un todo, que eu... Pero que as mires, que as mires. Ai, Dios mío, parezco parva. Non miro. Así, como un abanico. En la que, bueno, hoxe non o precisamos moito. A verdad que non, Iván. Ben, eu nos meus manos. Vale. E vou intentar adiviñar as cartas. Que dis? Sí, mira. O 10 de tréboles. Ensínalle a todos Que? e pon enriba da mesa. O 7 de tréboles. Ensina Ai, Doniana. e deixa aquí. Ai, Dios mío, este rapaz. O 5 de corazones. Ensínalle a todos. Quedanme dous. Pois mira, unha menos que isto. O 4 de corazón. Saca, ensínalle a todos. E agora só queda unha carta que... Poderías me recordar cal era a tua carta favorita? Que dixeches? Xa non me acordo. A reina de algo. Raíña de corazóns, menos mal que teño pinganillo. Pois... Agora, queres darlle a volta? Porque é xustamente a tua carta favorita. Ai, que ben! Ai. Pero non só iso, senón que ti, Pili,
Gardaches unha baralla, verdade? Teño xa aquí, amigo. Aí tes. Perfecto. Pois aquí, só hai unha carta dada a volta e que casualidade, a última. Agora deixarei. E agora, sería increíble que esta carta coincidira exactamente. Queres lle dar a volta, Tania? A carta favorita. Moi ben, Iván. Iván, espectacular. Moitas grazas. Cada vez que ves, asómbranos cada día máis. Porque aprendo cada día máis. Ai, que Espabilado, Iván. Moi ben, claro. Non marches longe, que logo hai que marcar ben os números da primitiva. Entre os dous. Seguro, verdad, Iván, se funcionase así. Pero os estudios hai que seguir, En que curso vas? En quinto. Moi ben, e todo ben hasta ahora? Pois é, todo Se non, ben. facemos un chamamiento aquí aos profesores que se poñan as pilas. Ou facémolos desaparecer. Vente conmigo, Iván, Muy que es bien, muy Iván, grande. Un parabéns. aplauso para él. Digo unha cousa, Pili, ti dicías que che recordaba moito a Piedraíta, Sí. no descaro que ten Iván tamén. Totalmente, totalmente, Que sí, sí, vamos, sí, non sí, sei sí, cada sí. unha aquí o non sei Iván, que veu a por todas. A ver se te sose moita sorte, Iván. Xa sabes que por unha banda tes a valoración do xurado e por outra o azar. Tes que coller unha caixiña. Afina aí a túa intuición de mago, Iván, porque dentro dunha desas caixas hai un pase directo a final. Sen valoración do xurado, sen nada. Unha caixiña, acertar onde está a estrela, eleva un pase directo a final. Iván, tes a caixiña, non? Sí. Pois veña, un aplauso moi forte para él. Veremos se ten sorte, Iván, despois. Ai, van a ser as 7 da tarde. Cantas emocións, Cantas emocións esta tarde, Pili, que eu non sei como levades unha cousiña, rapaces, pois ese pequeno detalle, non? Esa chamadiña que tivemos do comité fai un ratiño. No, onde, que vai, pois dicía Rocío, que igual un de vos non, dous de vos non viñades mañá, non sei. Que nos vai avisando, porque senón eu fago comida familiar que fai moito que non estou con eles, Home, claro. Un domingo. Pero queres te perder a final, Pili? Ai, pois sí. Pois estaría contenta porque... Igual se lle olvide non chama, Claro, ti estarías contenta porque non terías que estar na hallada de elexir aí cada final que temos. Pili, É aquí moi tes lista, enchufe Pili. con él, dille que chame. Ahora. Sí. Pois que chame. Señor comité, buenas tardes. Como cambia? Podía chamar, por favor, porque estamos en ascuas. Que te dicía, Pili? dominadísimo. Que te dicía, Pili? Dominado é a palabra. Se Garbaciña che fixese o caso que che fai o comité... Boas tardes, señor comité. Moitas gracias por atender a miña chamada tan urgentemente. A verdad que estamos un pouco nerviosos. Os meus desexos son órdenes No, para xa non nos cabe a dúbida aquí, non. Teño que achegar outra vez algo quere quere decir. este home, a ver. O membro do xurado que estará mañá será Pili Pampín. Hello, que les dous? Pili, mañá traballas. Tania, Rubén... Oye, chica, non contaba, A ver. A verdad. Tania, Que? esperemos que quen veña mañán que por lo menos sea bo, más majo, que sea guai. Nosotros, porque Home, vámonos constar... que lle fixestes non o a sei. este home? Eso Eu non lle queríamos podo saber. facer a pelota ao comité así como lle fixo Pili, porque a mí Na parece... O cuarta sea, eu non me quero... tempada, Tania, reto, na cuarta tempada tes que traballar to comité. Sí, no, Como no, Pili no, sempre no, está que teño que falando facer a co comité. pelota, porque Pero vamos... vamos a pasa ver, aí, non me parece normal que toda a nosa temporada xuntos e ahora que nos separe o comité. digo eu, quen virantón? Sabe? Ai, verdad. É quen ve. Madre mía. Bueno, A ver, vou dicir unha cousa. Dime. Tamén é normal que se hai que escoller que sea a presidenta. No, non son presidenta, Pois sí. presidenta. Gracias, Tania. Bueno, Pero, bueno. non quero dicir que este de acordo, Agardo que nos dé algunha pistiña o comité xa esta quedei tarde, triste. non, Belén? A ver, quen ven mañá? Cando eu estou en queira, ascuas, Sí, que de verdad, vaya tempada levamos de Vou empezar a facerlle a sorpresas. pelota comité, cando queiras podes chamar para decirnos quen ven mañá. Tania xa comeza a conquista do comité. Bueno, a ver, rapaces, facemos un pouco de reconto. Estamos vivindo o rescate para esta gran final. Levamos visto Balance, Lucas, María, Iván, Antonio,
pero quédanos fixade vos dos grandes concursantes, aquí os tendes, que pasaron por este concurso, Susana e Javi. Quedan eles por actuar, Pili. Calquera dos dous poderían ser que dignos gañadores deste concurso. A quen queredes ver en primeiro lugar, Pili? Pois venga, Susana xa. Susana, veña, pois Susana. Susana, Pili, que a ti vemos aquí fai uns días, por que querías comezar con ela? Claro. Porque tiñamos la intriga que se nos iba a imitar a alguén ou viña de imitadora ou de cantante. De cantante. Ah, sí, me gusta. Moi ben. Pois agora teño intriga de que é o que nos vas a cantar. Pois vou co territorio nacional, Ana Belén. Anda, hasta agora foches máis polo internacional, E máis rockera, ademais. Sí. No, pero está ben. Esta canción vale a pena. Cale. Home do piano. Ai, preciosa, preciosa. Como estamos hoxe? Vaya tarde, Tania, vaya tarde. Imos a escoitar a Susana. Un aplauso moi forte. Esta es la historia de un sábado, de no importa qué mes, y de un hombre sentado al piano, de no importa qué viejo café. Toma el vaso y le tiemblan las manos, apestando entre humo y sudor, y se agarra a su tabla de náufrago, volviendo a su eterna canción. La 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 la. Toca otra vez, viejo perdedor, haces que me sienta bien. Es tan triste la noche que tu canción sabía de rosa y a miel. Moitas gracias. Ai, Dios mío, Susana. É que con esta muller pásame que fanse cortas as súas actuacións. Moi cortas. Sigo moi nerviosa. Sigues nerviosa, Susana. Si é a terceira vez que estás no programa. Xa sei. Oye, se me pasa. Oye, pues a mí gustoume, sí, moi bonita, sí. Moi bonita, leváchela moito ao teu terreno, gústame moito a personalidade que tes cantando, de verdad. Noraboa, noraboa. Susana, os nervios creo que é algo que tes que convivir con eles. Sempre van a estar, o sea que deixa que formen parte da túa actuación. Vale. É dicir que creo que o rock é o teu estilo. Vamos, eu tiraría por aí porque quedaches eses rasgados de voz que encántame a mí, Moitísimas gracias. Belén, a ti que che pareceu? A min encántame, non solo como canta, sino a actitude que te sempre contra a canción que sexa, sempre o leva ao seu e sempre con un sorriso na cara. Sí. Sempre, sempre, é magnífica. Ese é o máis importante. É que aquí estou Agustiño, moitas gracias. Gracias a ti. Gracias a ti. Qué bonito que nos digas iso. A ver, hoxe só pode pasar un. O xurado ten unha papeleta importante porque sodes todos increíbles, pero tedes a baza da caixiña. Dentro dunha desas caixas agochas ese pase de ouro. Así que moita sorte, Susana. Escolla a caixa boa. Xa teñes escollida, pois veña. A grande, moi ben. Sí, señor. Pero esa por que che gusta, Su? Por que che gustou, non? Intuición. Non é unha elección realmente, dixen, a máis grande, xa está. A máis grande. Encántame porque Antonio dixo a máis pequena, a ti dixo a máis grande. Encántame, aquí cada un ten os seus truquiños. Pois nada, moita sorte, Susana, corra aí ao backstage. Guai. Convido Javier de novo, un aplauso, por favor. Guai, que ainda lembro, Tania, ese numerazo coas tansugueiras, Javi. Na final, Sí, yo tengo un recuerdo muy bueno de estar aquí y me alegra volver a estar aquí.
Ademais, cada vez que viña Javi, todos os seus bailes Iván. perdón. Javier, sí, perdón. Xa me estaba liando eu. Perdón, tamén. Que cada vez que viñas traías un baile que significaba algo, non? Un tipo de sentimento. Non sei se hoxe tamén é así. Sí, hoy también es así. Y hoy vengo con una canción que dice que estás perdido. Entonces es como ese sentimiento de pérdida que ya no sabes ni para dónde ir, ni estás que no sabes qué hacer ya. E logo que me encanta de Javi Rubén que ti sempre o destacas como non paras de ensayar durante todo o que levamos de programa, verdad Rubén? Oxe outra vez. Totalmente certo, vese perfectamente a súa disciplina, que non é soamente cosa de sair ao escenario que xa está, senón que ten un traballo anterior para poder facer o que fai aquí no escenario. Javi, quero dicir tamén que estuviches a punto de ganar a anterior edición. Sí. Dalo todo porque para nós tamén es un deses concursantes importantes, vale? Gracias. Ollo aí o que che di Rubén, porque efectivamente quedaches aí cos netos do Rosal a piques de gañar. Ai, Dios mío, que ganas de ver a túa actuación, pero temos que irnos a publicidade. E unha cousa, señores, estamos aquí no plató cunha dúbida que espero que a volta nos resolva o comité. Porque aquí o que temos claro a esta hora da tarde que Pili Pampín, aí atendes. Pili non lle gusta a foto a Pili. Estás guapísima sempre, Pili. Bueno, sabemos que Pili mañá estará nese xurado da gran final. Quen acompañará a nosa Pili? Pois a volta de publicidade, espero que chamo o comité e non lo conte. Continuamos no rescate preparados para disfrutar de Javier. Que emocionante faz sempre, Javi. Gracias. Eu estou emocionado de verdade, tan emocionado que se fala un pouquiño máis, creo que podería chorar, vale? O digo totalmente en serio. Non, antes eches unha explicación sobre que trata o baile. Perdón. Fala, contanos. Vale, la camiseta simboliza como esa pérdida y que nunca se quiere ir esa pérdida. Porque al fin y al cabo, nunca queremos que alguien se vaya. Entonces, qué bonito. Moi bonito. Javi, é que eres tan noviño, tes tanto talento, tanta sensibilidade, tanta madurez, que de verdade que eu estou asombrada e que non teño moito que decirche porque eres increíble, de verdade. Gracias. Pili? Sí, é verdade. Eu quixera que oxalá as persoas que te estén vendo desde as súas casas que vexas o que transmites con este baile, porque aquí pornos a todos os pelos de punta como faz, eu non sei como se verá así a simple vista desde a casa, pero aquí é moi emocionante verte bailar. Muchísimas gracias. Belén, como viches Javier que se quedou aí ás portas de gañar nesta segunda tempada? Eu estou rota, pero teño que darche as gracias porque hai moitísima xente que di que o baile é solo baile, que simplemente son movimentos, e ti demostras co teus movimentos e con teu baile que transmites máis
que son os movimentos, sino que transmites os sentimentos. E che dou as gracias por demostrar iso a tanta xente que non entende o que é a danza en sí. Gracias. Pois que palabras máis bonitas, de novo do xurado de Xuntos, moita sorte neste rescate. Xa sabes que podes pasar a mañá ou ben porque o xurado decida ou ben porque a sorte faga que escollas pois esas caixiñas que dan 4 agora, pois que teña unha estrela dentro. Voulle facer caso a miña nai e vou coller esa de rayas. A de rayas, pois veña. Vai Javier aí directo, encántame porque os Pili todos tiña máis ou menos pensada a súa elección, pois a ver que hai nesa caixiña, Javier. Ose un día pois mirade o elenco que temos ose aquí neste rescate, querido xurado, Balance, María, Antonio, Lucas, Susana, Iván, Javier. É que Pili o dicíamos, ose que calquera deles é que podría ser un gañador perfectamente do concurso. Sí, bueno, eu estaría nervioso para pasar mañana a final, pero si temos que ser sinceros, houve millores actuacións que as de hoxe, Sí, Pili? Sí, moito mellor noutros programas que en hoxe. Falando así, algo floxos. Igual se confiaron, Para saben? pasar para unha final, eu vinos algo floxos. Buah, Tania, ti? Sí, estou un poquinho de acordo. Referímonos á actuación de hoxe, evidentemente. Claro. As actuacións que tiveron ata chegar aquí foron brillantes, por eso están aquí. Pero sí que é certo que, bueno, igual nós tamén estamos máis exixentes sabendo a que se ven mañá. Tamén é certo. E tamén sabendo que ao mellor poden dar un pouquiño máis. Tamén. E non arriesgaron. Entendes isto que está dicindo Pili, que o mellor os nervios algún deles ose... Eu entendo os nervios, entendo que tamén é unha oportunidade que non se ten todos os días, con lo cual é normal que estemos nerviosos. Pero tamén digo yo unha cousa, lle fagades moito caso, O fixechedes todos, genial. Bueno, estánse xogando, pois, que lles pase como Belén, e que se acaben formando parte desta familia de Xuntos. Lembro tamén que hoxe teñen todos unha caixiña de novo, como os últimos sábados, pero que hoxe non hai nin puntos positivos nin negativos. O primeiriño antes do veredicto do xurado vai ser que lle pidamos que abran esa caixa, porque pode ser que nunha delas haxa un pase directo a final. Eran 10 caixas, son 7 concursantes, a ver se tiveron sorte e colleron a única delas que tiña unha estrela dentro que garantiza o seu pase a final. Comenzamos coas puntuacións? Veña. Primeiro que abran a caixa, a ver. Perfecto, pois balanceo. Primeiro, como ben di Pili, abrimos a caixa. A ver se nos libramos da puntuación. Non hai pase directo, Nada, votación. rapaces. Hai que escoitar aquí o xurado. Imos, entón. Imos alá. Veña. Chicos, eu a min teño que decir que as anteriores actuacións vosas me gustaron máis ca de hoxe, vale? Si que é certo que eu tamén estou máis exixente, hai moitísimo nivel para pasar a final, a que vai vir mañá. Entón, eu esta tarde, pola miña parte, ainda que estivestedes moi ben, vou a ser un pouco máis comedida nas puntuacións e vou vos a dar un 7, vale? 7. Balance, estou de acordo con Tania. Creo que sí, pode ser un punto de que estemos máis existentes, pero sí que é certo que, o que dicía antes, creo que en xeral os confiáchedes todos un pouquiño, sabemos as vosas capacidades, sabemos o que podedes facer, pero sí creo que igual non sei se pensando que mañana íades chegar a final, os gardáchedes algo aí dentro, pero a nos danos a sensación que aínda podíades dar moitísimo máis, vale? Por iso esta tarde tedes 7 puntos da miña parte, chicos. 7, Pili? Balance, falta un aí, non? Sí, tivo que marchar. Ah, vale. Eu se decía, bueno. Os exames. Sí, bueno, é verdad. Teño que decir que... Hai que estudiar, hai que Sí, por suposto. E outro 7 esta tarde. 21 puntos para Balance. Noraboa, rapaces. Bueno, continuamos neste sisente rescate con María. Pase de ouro da segunda tempada. Corazón, vouche pedir que abras esa caixiña. A ver se che dá outro pase directo sen necesidade. Non había pase. Quedamos en mans do xurado. Pili.
Bueno, María, non tes pase, pero tes que estar moi orgullosa polo teu paso polo concurso, pase o que pase hoxe, se pasas ou non, porque a verdade é que a min cada vez que ves sempre me poso os pelos de punta, a túa maneira de cantar, de transmitir. Hoxe notouse moitísimo que disfrutaches a canción. Eu noteino e fixeches os... Vamos, a min fixechesme disfrutar, creo que tanto como a ti. Eu vou che dar un 8, noraboa. 8? María, a ver se consigo explicarme. Eu creo que a túa voz é como unha bocanada de aire cando máis se necesita. Sabes esos cantantes de cando estás mal e dis, ai, necesito porme esta canción na casa e chorar? Pois eu creo que ti serías unha desas artistas cos que eu gustaríame, cando sinto algo tanto bo como malo, porme os cascos e flotar, soñar e que a túa voz me leve a que pasou? Non escutas canción? Ai, pois eu sí. Ai, cando me deixan, eu sí. 9 puntos. 9 de Rubén, Pili. Entendeches o que dixo, non? Quen vai poñer cancións para chorar, por Dios? Eu as poño, Ai, pois? Sí. Esta juventud, Pili, ti máis eu xa somos de outra escuela. Eu choro cando vou á compra, pero... Eu cando vou ao banco. Un oito, María. Moitísimas grazas. E cando vexo a cuenta baixar, ainda choro máis, María. Non te podes imaginar. 25 para María. Bueno, qué emoción. Imos aquí con esta parella maravillosa, Antonio e Víctor. Veñemos con esa caixinha. Pequena diseches, non? Pero xa colleran antes, as máis pequenas. Gustaríame que non tuvera nada e se pasáramos que fora por méritos propios. Ah, mira. Que honesto. Vale, pois os teus desexos son ordes. Non había nada, Antonio, así que, Pili, puntuamos a esta parella? Puntuamos. Antonio, Víctor, moitísimas gracias de verdade de corazón por traernos este dueto aquí, por traernos unha música tan fermosa da man do acordeón, que meu pai ten que estar caendo a baba porque lle encanta o acordeón e como que vino reflexado aí tamén en vos. Eu esta tarde vou vos a dar un 7 e noraboa pola vosa actuación. 7? Antonio, eu creo que é super importante lembrar e non esquecer nunca os inicios e creo que é o que faz aquí co teu compañeiro. Creo que aquí isto é algo moito máis que música, é respeto tanto hacia a él como o instrumento como o que fecedes os dois xuntos no escenario. Creo que foi máxico, pola miña parte tedes 8 puntos. Precioso. 8 de Rubén, Pili. Eu pouco máis teño que decir, a traelo hoxe a Víctor foi maravilloso, terte no programa, Víctor, oxalá Dios che dea moita saúde para que sigades tocando xuntos, esteades de jarana, que é o máis importante. Eu esta tarde vou vos a dar 7 puntos. 7 puntos, 22 puntos. Estades contentos? Sí. Veña, pois a ver que pasa hoxe neste veredicto. Imos con Lucas. Ai, Lucas, querido. Temos que abrir a caixiña. Bueno, non houbo pase directo na caixa. Lucas, sigues nervioso, xa pasou. Non nervioso. Que pasou? Non sei, creo que tive un mal día e non... Non pasa nada. Sinto que non din todo hoxe. Entonces. Lucas, sabes cantas veces vas a volver a ter un mal día? Dos malos días tamén se aprende, Nos aquí temos malos días, malos momentos, malas actuacións moitísimas veces e o que facemos é recapitular e aprender para a próxima, vale? Así que non te desanimes, porque creo que todas as cousas que che dixemos agora, toda a trayectoria que levas facendo neste concurso é digno de admirar. Vas a chegar moi lonxe, eu xa cho dixen, aínda que esta tarde a miña nota vai a ser un 7, quero que sigas formándote e sigas facendo así de ben, vale? Sempre para adiante. Sempre para adiante, Lucas. 7 puntos para ti de Tania, Rubén. Lucas, destacar sobre todo a túa evolución durante o concurso. Creo que sería de seños sempre que se toma unha decisión acertar a primeira. Ti se fallaches ou tes o sentimento de que non foi a mellor elección e non pasa absolutamente nada, vale? Eu xa che dicen que para min es un dos favoritos, pero de todas as edicións quédate moito que aprender, pero nesa voz hai moitas cosas escondidas aínda. 7 puntiños, vale? 7, Pili. O que me gusta de ti
Lucas, é que reconoces que hoxe pudeches haber dado moitísimo máis, non tuveches ao 100%, eso é moito de admirar, porque así podes ver na casa por que pecoxeas e intentar arreglar eses fallos para non ter. Sabes que en Xuntos deixas unha pegada enorme, que te queremos, que podes vir cando queiras a cantar, ti e para os teus compañeiros, por suposto, pero recoñecendo de verdad, hoxe non foi o teu mellor día. Eu vou che dar outro 7. 21 puntos para Lucas e como den Pili o cariño desta familia. Bueno, imos co mago. Iván, abrimos a causiña. Abracadabra, a ver que hai por aí. Colleu a máis grande, Iván. Porque diso que... Pase directo, Que non puxeches moi fácil, que son mago. É que non nos dimos conta, Pero Iván, Dios mío. É como a Superman. Non se pode facer este xogo con Iván, ele, que eu son maña lotería. Axúdasme, maña co boleto. Bueno, creo que todavía non podo iso. Porque mañá tes unha data na final. É verdade. A ver, Iván, como fixeches isto? Porque evidentemente ninguén sabe, nin nós os xurados sabíamos que caixa tiña o pase directo. Intuición, maxia, azar. Pois eu creo que intuición, maxia e coincidencias coa primeira vez que viñen. Ai, pero por qué? Pois sí, porque houve moitas cousas que foron iguais que a primeira vez. Ai, Dios mío, que cabeza nese corpo pequecho. Madre mía, a min este rapaz, déixame. Iván, que nos vemos mañá, domingo. Que estás na final. Escollido. Que Iván está na final, rapaz. Bueno, xa temos un pase da final. Ahora queda saber a quen escolle de rapaces. Bueno, abrimos a caixa para que besades na casa que non hai trampa nin cartón. Dicemos que só había un pase de euro, que aquí colle o mago, que está contentísimo él, claro. El xa sabía todo. Non había nada na caixa, así que valoramos a Susana. Tania. Susana, dicíacho antes, gústame moitísimo a personalidade que tes cantando, como levas as cancións ao teu terreo. A verdade é que como que estou acostumbrada a escoitar, pois eso, el hombre del piano así como moito máis, pero cando subiu rasgaches aí a voz e decheslle toda a túa forza. Gústame moito a túa actuación hoxe, así que noraboa, eu vou che dar un 8. 8. Susana, eu creo que tes que deixarte de imitacións. Eu creo que te teñen que invitar a ti. Teñen que a xente dicir, pois, hoxe vou a facer de Susana, porque sí, creo que és un artista. Non é sinxelo encontrar voces roqueiras, non, para min non. Creo que tendemos máis a tirar a voces máis limpas, máis doces, e creo que ti marcas a diferencia. Te dou esta tarde 8 puntiños, vale? 8, Pili. Susana, non perdería nunca ese nervio, porque ese nervio sempre hai que telo para ese, exactamente, ter ese empuxe que hai no escenario. Ese nervio sempre nos fai falta a todos. Eu, pola miña parte, esta tarde vou che dar un 8. Gracias. 8 puntos, 24, Susana. Estás contenta? Moito. Ai, que maravilla. De momento, dime que temos a María en cabeza con 25 puntos. Quédanos Javier, que, compañeiro, vamos a abrir a caixa para que na casa non queden dúbidas de que só Iván tivo sorte. Efectivamente, así que Pili, Tania, Rubén. Javi, cando penso que non me podes sorprender máis, que non me podes emocionar máis, que de verdad non podes chegar aquí e ensinar moito máis de ti, chegas e falo, e emocionasme máis aínda que a última vez. A verdade é que podería pasar horas mirándote bailar. Reláxame, transmitas o que transmitas a mensaxe, reláxame moitísimo e emocioname a vez, un 10. 10? Eso non so Billy Elliot. Eu e Tania non vamos a estar mañán, pero esperemos, non sei que va a pasar. Ai, a ver se chamo comité, acabas de lembrarme ese pequeno detalle. É verdad, que non nos dixo que en viña de Eu non me poño, porque se non vai moir. Mira, eu pero como Pili, teño ti dixeche ganas. que quedabas. Eu como teño ganas. Xe, que me que fou a ser aquí sin vos.
Ai, a ver como vai Bueno, a entendo cousa. que chamará agora. A ver, bueno, sí que Por sí. si acaso, eu lle dou 10 puntos 10 para axudarlle aí a estar na final. Moitísimas grazas. Pili. Eu, Javi, oxalá verte o día de mañán por aí en teatros e en competicións, é dicir, este rapaz estuvo no programa Xuntos da Televisión de Galicia, desde aí coñecémolo todos nós. Eso sería maravilloso, porque siga así, porque faz un traballo espectacular. É un 9 che vou dar esta tarde. ¡Buah! Moitísimas grazas. 29 puntos. ¡Noraboa, Javi, que vemos-te mañana final! ¡Uy! ¡Qué pasada, Javi e Iván, que están mañana final! Eles sí. A ver, Pili Pampi tamén. Rocío, antes de acabar. Vos, por certo, grazas a todos por vir. Dime, Pili. Que aquí hai Antes puxestes unha foto miña aí, non? Sí, correcto. Que Con non te dúas gustou sombras. moito. Sí, a verdad que non sei onde sacaste, pero igual. Non vou preguntar. E xa sei quen me vai a acompañar mañán. Quen? Home, pola figura e por todo. Quen? Pepe de Lugo e Puri. Sí? A ver, Pili, fai máis outra vez, a ver se chamo o comité. Ah, mira. Pois non Quen vai se ser. pon? Colle. Creo que non é Puri, é Pepe de Lugo. Sí, que se poña Pili. Ai, por Claro. Dios, que mareo, oxe. Teño que ir para cantar Que agora. se poña Pili, a ver. Hola, comité. Ai, achego, sí. Mañá, ás 3:30 da tarde, saberedes a quen enviei para esta gran final. Sayonara, babies. Sayonara. Quedamos coa intriga. Que nos lo di mañá, Pili. A saber quen ven mañá. Mañá, gran final de Xuntos en directo, 3:30 da tarde. Toda emoción, a vida mellor xuntos. Guai, ata mañá. Para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida, que hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, abre tus ojos.